un ano máis. Facemos en Piedrafita unha xornada de referencia do sector da carne e do sector da ganadería extensiva nas zonas de montaña. Facémoslo a máis nun momento onde a actualidade sembra unha duda sobre o sector como é a enfermedade que neste momento está cerrado en torno a Cataluña, que temos que extremar as medidas para que non salte ese muro e, polo tanto, se poda vir intervido o mercado nun momento que, en base á exportación, fundamentalmente ao norte de África, estuvo provocando unha mellora de precios. Isto ten que levarnos a ir asentando ferramentas que lle den continuidade cando este elemento coyuntural poda parar e, polo tanto, temos que retomar o aposta por a carne de calidad que temos en Galicia, en ternera galega, que ten que ter a remuneración coherente no mercado. Ven tamén nun momento, como falará despois, contamos tamén co recén elixido secretario xeral da Unión de Pequenos Agricultores, que nos fará probablemente unha referencia tamén aos nubarrós que se acercan na próxima reforma da PAC, non só por o terreno de menguar presupuestariamente a cantidad, senón tamén pola reorientación da desaparición do segundo pilar que tantos fondos generaba en zonas con dificultades específicas para exercer a actividade. E o terceiro das reflexións que nos permite, ligando co que decía o alcalde, que do relevo xeneracional, nun sitio onde siga habendo moitas explotacións, con problemas de relevo xeneracional, porque probablemente non é só un problema de economía, non é só de que sean as granxas rentables, senón que ten que ser que vivir no rural ten que ser vivir nunha zona cos mesmos servicios que calquera outra zona. Non pode ser que teñamos máis de 60 concellos sin unha sola oficina bancaria, non pode ser que cando hai que recortar médicos ou pediatras se termina facendo nas zonas que están todavía máis lonxe das cidades, non pode ser que cando se cerran colexios se cerren nesas zonas. Vivir no rural e xestionar o territorio é máis barato que ter que xestionar os incendios e o lume. Un pouco desa reflexión de poñer en valor o que está facendo unha comarca e un concello como este é do que tratan as xornadas de hoxe. Poñer en valor o que facemos, poñerlle precio ao que facemos e, sobre todo, garantizar que ese cambio de xestión do territorio, vendo a catástrofe dos lumes últimamente, pasa porque haxa xente que ocupa o territorio, que viva nas aldeas, e iso non pode ser a cambio de que perdan direitos na educación, na sanidade ou nos servicios públicos.